tal? Hola, que tal? Alcalde? Agradecer unha vez máis a presencia no Colexio Peleteiro, neste caso con unha representación importante da área deportiva. É unha honra para a cidade que, ademais, posiblemente Compostela é a cidade máis deportiva e con máis éxitos deportivos de toda Galicia. A miña noraboa e, desde logo, desexar que estas críos e crías que hai aquí sexan realidades deportivas en moi poucos anos. De acordo? Muchísimas gracias. Voy a facer entrega ao presidente de la Agrupación Deportiva, porque de alguna manera, neste caso o colexo ten un pouco como patrocinador de alguna manera, non? Pero sí, realmente estos rapaces na súa competición federada están baixo a tutela da Agrupación Deportiva de rapaces que en gran medida son alumnos do colexo, pero non todos, porque, repito, a Agrupación Deportiva intenta abrirse a cidade de maneira que hai rapaces que tampouco, ainda que mayoritariamente efectivamente son alumnos do colexio, non todos eles, e rapaces de outros centros de Santiago, de maneira que estamos aquí un poquinho para compartir que a cidade, e vamos a agradecer un pouco a deferencia ao alcalde de recibirnos, compartir estes éxitos, pero sobre todo hai que respetar o contrincante e manter sempre o espírito deportivo como o primeiro valor de todos, e depois o valor que tamén o deporte é fundamental, o valor de esforzo e perseverancia.